Ola, chámome Elsa, teño 11 anos e estudo na CEIP da Ramallosa. Hoxe estou moi ilusionada porque vou coñecer a Maite, unha docente que traballa na Antega e que axuda a que a tecnoloxía chegue aos centros educativos. Maite é un exemplo de que as mulleres tamén podemos estar na tecnoloxía, ensinar, crear, programar e participar nas construccións do futuro. Por iso, hoxe vou achegarme ao CIEDIX para falar con ela, facerlle algunhas preguntas e descubrir un pouco máis da súa historia e do seu traballo. Ola Maite, vou empezar preguntándoche, por que decidiches ser docente? Pois sempre me gustou traballar con nenos pequenos. Cando era pequena sempre me gustaba estar con nenos aínda máis pequenos, pero decidín ser mestra porque me gusta acompañar o alumnado, aos nenos, neste caso, aos nenos e nenas, a entender a realidade que os rodea. Que ten que ver a docencia coa tecnoloxía? Usas as TIC cando ensinas? Por suposto, a tecnoloxía é un medio que utilizamos os mestres para ensinar nese proceso de ensinanza-aprendizaxe, de acompañar o alumnado en entender a realidade. É un recurso máis, é un medio que non podemos dar de costas, é un recurso máis que debemos utilizar e debemos aproveitar para que as aprendizaxes sexan cada vez máis significativas e fructíferas. E, por suposto, eu utilizo as novas tecnoloxías nese proceso de aprendizaxe para coñecer o que coñece o alumnado sobre unha temática, para estimulálos de cada aprendizaxe con outros recursos, sí. En que estás a traballar actualmente? Actualmente son asesora da LAR de Zona, traballo para Antega, que é a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, e eu, xunto con 19 compañeros máis, axudamos a implementar as novas tecnoloxías nos centros educativos galegos en colaboración coa Consellería de Educación. Como se traduce o teu traballo cos equipos directivos? Pois estamos en contacto continuo cos equipos directivos para axudarlles e acompañalos na implementación das novas tecnoloxías, como che comentaba antes, nos seus centros. E tamén tes relación co profesorado? Tamén temos relación co profesorado, especialmente cos coordinadores EDISGAL e os coordinadores TICS de cada centro, no que os axudamos e acompañamos para que aproveiten da mellor forma posible os recursos que lles damos, tamén dos programas como EDISGAL, para que poidan utilizar todos eses recursos da mellor forma posible na súa docencia. Xa só me queda preguntar se tamén o teu traballo ten algo que ver coas familias. Os meus pais usan a Valar Móvil. Ti levas algo deso? Efectivamente, Antega, xunto coa Consellería de Educación, desenvolvemos a aplicación a Valar Móvil para que as familias pudesen comunicarse cos centros a través de calquera dispositivo. E como dato dicirche que é a aplicación máis descargada da Xunta. Eu estou nun cole EDISGAL. A verdade é que estou moi contenta usando tamén a tecnoloxía para aprender. Como se reflicte o teu traballo no que facemos cada día ao alumnado? O proxecto EDISGAL é un proxecto desenvolvido xunto coa Consellería de Educación, por Antega, xunto coa Consellería de Educación, leva implementado 10 anos e está en constante evolución. Este ano temos xa o modelo híbrido, no que se combina a ensinanza coas novas tecnoloxías co modelo tradicional. Que che gusta facer no teu tempo libre? Pois no meu tempo libre gustame moito ler, facer deporte e, sobre todo, escoitar música. Escoito música en diferentes idiomas. Para min, un día sen escoitar música é un día no que non me relaxei, así que intento que sexan os menos días posibles. Que pasará coa tecnoloxía no futuro se non participan nelas mulleres? A evolución tan rápida e tan áxil das tecnoloxías non é grazas a un xénero, non é cuestión de xénero. Temos que entender a evolución como unidade. E igual pasa na tecnoloxía. Tanto sería prexudicada dun xeito ou doutro, se non participan nin os homens nin as mulleres. Temos igual de capacidades e de oportunidades para desenvolvernos a nivel tecnolóxico. Que lle dirías a unha nena que pensa que a tecnoloxía ou a enxañaría son cousa de nenos? En primeiro lugar, diríalles que non se limiten, non pensar que algo é ou non é para. Cando queremos cando estamos interesadas en algo, non temos que pensar que non é, temos que facer que sexa. E para iso, animaríavos as nenas a estudar, a aprender, interesarvos polo mundo tecnolóxico, pola enxeñería, independentemente de se estades acompañadas ou non. Ben é certo que nas enxeñerías hai o número de mulleres é inferior ao de homes, pero non por iso vos tedes que limitar. O primeiro paso é o que hai que dar, e de aí evolucionar.
Hoxe descubrimos que non existe unha única maneira de ser muller, nin un único camiño. Aprendemos que podemos ser docentes, enxeñeiras, creadoras, soñadoras, investigadoras ou todo ao mesmo tempo. A tecnoloxía forma parte do mundo que ven, e ese futuro tamén precisa das ideas, da mirada e do talento das mulleres. Escoitar a Maite axúdanos a entender que as nenas tamén poden liderar proxectos, programar, inventar aplicacións e transformar a educación. Porque canto máis diverso é o talento que participa na tecnoloxía, mellor será o futuro que construamos, e porque todas temos dereito a estar onde queremos estar.